Estás pensando en preparar unha oposición? Pois este é o teu momento. O 1 de xuño abrimos prazo de matrícula para o vindeiro curso. En Nós, destacamos por ofrecer unha preparación personalizada e adaptada ao teu punto de partida, cun gran equipo de docentes comprometidos, coordinados e con materiais totalmente actualizados para que a túa preparación sexa excelente. Ademais das clases, contamos con obradoiros de especialización e tamén levamos a cabo os nosos ben queridos simulacros, cun tribunal experto que che fará vivir unha experiencia totalmente realista. E como novidade deste curso, incorporamos a IA no noso proceso de formación para axudarche a optimizar o teu tempo e organizar mellor o teu estudo. Por todo isto, a Academia Nós conta cada ano cun altísimo índice de aprobados. Entón que? Atréveste a dar o paso? ¡Apúntate!